Era un neniño de manteiga, bonito como un carabel. Ningunha señora podía ollalo sen bicalo. Vestidiño coma un príncipe de lenda, tiña un ollar tristeiro de neno medrado en sedas e bicos. Os seus traxes primorosos facían do neno un monequiño para bicar con degaro. O seu traxe de antroido custaba 2 meses de traballo e a súa nai revíase de ledicia. Porque á súa beira todos os nenos daban mágoa, vistidiños con traxes cativos. E a fermosura do neno foi a súa desgracia. Pouco a pouco, na quentura dos agarimos, o neno fíxose mozo. Un mozo cheo de bondade, unha bondade chea de inocencia. O mozo entrou nunha academia militar e a súa nai choraba, choraba, mais no fondo da súa alma ela ben arelaba que o seu fillo fose distinto. E cando chegou, vistido de cadete, a nai entoleceu de fachenda. E o mozo seguía coa súa bondade limpa e branca de neno. Un día, o mozo marchou á guerra por obriga da súa profesión. E alí caíu ferido de morte. E ao morrer non dixo máis que esta frase tremendamente tráxica: "Ai, mi mamaíta."